Tras a adquisición da parcela da Parga para construir o novo centro de saúde, o Concello de Meis tamén quere darlle unha segunda vida á Casa Parga e as súas estruturas anexas. Para iso, o Concello convoca un concurso de deseños para a rehabilitación da edificación. Para que todas aquelas persoas, bueno, pues arquitectos ou incluso sociedades ou empresas ou grupos de arquitectos se puedan presentar a este concurso de ideas que de proxectos que a nivel anteproxecto terían que presentar un anteproxecto pues para, bueno, pues para condicionar todas as instalacións da Casa de Parga. Sería edificación principal e tamén as anexas, non, como o palomar, o muiño, poñer en valor toda a finca. O proxecto premiará con 6.000 euros ao mellor deseño, pero tamén recibirán unha compensación do segundo ao cuarto clasificado. O deseño debe incluir a remodelación da Casa Parga, mantendo a súa estrutura e todas as edificacións anexas, como o Hórreo e o Pombal. Si, sería mantendo a estrutura que ten agora, que é o que está en pé, o caparazón, a parte de fora, non, da Casa de Parga, e bueno, pues, o Hórreo tamén, hai unha parte que está, bueno, pues, derruída, non, que sería rehabilitalo, e todo o demais mantendo as estruturas, non, un muiño que é un muiño precioso, pues, tamén hai que rehabilitar, e o palomar, que sí que no palomar se fixo eran algunhas obras que o deteriorou, porque bueno, se taparon certas, bueno, os habitáculos por onde entran as palomas, etcétera, e aí había que darlle unha volta moi importante. Pero creo que estos profesionais nos van a dar ideas de como manter, non, a esencia da Casa de Parga, respetando a estructura e modernizándoa para os tempos que corren. O goberno de Meis quere converter a Casa Parga nun espazo cultural e social para toda a veciñanza. Vai a ser un uso social e cultural, fundamentalmente social e cultural, e aí tamén nos van a axudar esos profesionais a determinar finalmente se é máis social que cultural ou máis cultural que social, non? Pero eu creo que primeiro temos que ver esos anteproxectos e despois decidiremos. O prazo para presentar os deseños será ata o día 31 de marzo. O gañador será elixido por un xurado. Tras asinar un convenio co Colexio de Arquitectos de Galicia, o xurado estará formado pola propia alcaldesa e 4 arquitectos.